Somerxidos xa na campaña electoral, as formacións políticas realizan diferentes actividades para facer chegar o seu programa electoral á veciñanza. En Caldas, o candidato do Partido Popular realizou este luns un paseo pola vila acompañado de membros da súa formación para compartir coa veciñanza as súas propostas. Entón vamos a explicar o por que este pobo está parado, por que este pobo non avanza e que propostas son as nosas para que este pobo empece a poñerse en marcha, en movimento. Dende a formación sinalan como clave do seu programa o traballo e a ilusión. Entre as súas propostas, os populares apostan por dotar de servizos básicos as parroquias. E claro, cando escoitas un alcalde dun concello de menos de 5.000 habitantes falar de que lle quedan 10 casas por dotar de saneamento e a nós nos faltan 10 parroquias, 10 lugares, máis de 10 lugares, estamos en outra de liga, xogamos en ligas diferentes e nós queremos poñernos a ese nivel, que é o que queremos facer. En canto ao centro, o candidato popular propón diferentes melloras como arranxar os xardíns e as zonas verdes, pero sobre todo resolver a construción do novo centro de saúde. Eso sería o primeiro que teríamos que facer, é dicir, en junio o novo goberno ten que firmar xa o convenio con Sergas para iniciar os trámites para a construción do novo centro de saúde. Está nesta zona peatonal que está detrás de min e como se observará hoxe, pois está invadido de coches, entran as ambulancias polo medio dos peatóns, eso é un perigo e aparte que están sin espacio físico para poder prestar un servicio sanitario de calidade, que é o que necesitamos en Caldas. Outra aposta dos populares é crear solo industrial. Onte estuvo Regades por Caldas de Reis, David Regades, con Zona Franca, avisando de que iban a firmar un convenio. Bueno, pues estamos ahora en esa fase electoral na que se asinan convenios en todos os sitios, pero o suelo non avanza, é dicir, seguimos sin suelo industrial. Un polígono prometido no ano 2007 polo actual alcalde. Estamos no 2023, que mirade como vai a tramitación neste concello. O candidato estivo arrupado pola secretaria xeral dos populares en Galicia. Dende a formación consideran que para Caldas, Fernando Pérez é o voto da unidade. Que encarna a oportunidade de que Caldas teña un goberno serio, solvente, responsable e de unidade. Ao longo do seu paseo foron moitos os veciños e veciñas cos que a formación compartiu o seu programa. No seu percorrido tamén se atoparon con outro partido político realizando unha actividade. Ambas formacións se saudaron e conversaron, mostrando a cordialidade coa que se está desenvolvendo a campaña en Caldas.